O noso concepto de patria, ademais, é tamén un valor de futuro e de esperanza. É de presente, pero tamén é un valor de futuro e de esperanza. Non só para nós, sino para todo o planeta. Non é un concepto agresivo, non é un concepto negador de outro, é unha afirmación da diversidade, da capacidade que temos de crear espacios diversos, relacións diversas, ámbitos económicos diversos, idiomas propios, culturas propias, historia propia. Por lo tanto, é unha afirmación da diversidade, é unha afirmación de que existen realidades sociales diferentes, realidades culturais diferentes, realidades políticas diferentes. É, por lo tanto, a patria unha afirmación das creacións diversas e da necesidade do respeto ao mutuo. É un concepto de patria que nos profesamos que defende, que se defende para o Estado e para o planeta unha arquitectura institucional de convivencia, de beneficio mutuo, non de anulación, non de imposición. Parte do concepto de que a diversidade, as creacións diversas da especie humana, son unha riqueza, e a negación desa diversidade, o tentar anulala, o atentando contra ela, é un atentado tamén contra a racionalidade humana e a súa creatividade.